Se todo segue segundo o previsto, o 29 de xullo el Nosa pechará as súas portas na ría de Pontevedra, unha nova que celebran dende o BNG, xa que lles permitirá recuperar, dixo esta mañá en Luís Bará, os 12.000 metros cadrados que ocupa el Nosa nas marismas de Lourizán. Nesta situación, para nós, o obxectivo, neste momento, o obxectivo principal é a recuperación dos terreos de dominio público. Estamos falando de aproximadamente 12.000 metros cuadrados que ocupa a fábrica de El Nosa, e entendemos que o Goberno do Estado xa, sen máis dilación, ten que decretar o final da concesión e exixir a aprobación do proxecto de desmantelamento e descontaminación que debe executar a empresa CUF. Isto ten que facer o Goberno do Estado. Desde logo, a Xunta de Galiza tamén ten responsabilidades aquí, polas súas competencias en materia de ordenación do territorio e medio ambiente, e, polo tanto, exiximos a aprobación do proxecto de desmantelamento e descontaminación. Dende o BNG dixeron que a Xunta ten nas súas mans cumprir un dos seus compromisos coa empresa e reubicar el Nosa noutra zona da cidade. Polo tanto, se tanto claman e pían polos postos de traballo, o que teñen que facer é, insisto, poñerse mans á obra e buscar unha solución. Xa tiñan que ter buscado desde o ano 2013. Damos por feito de que non cumpriron ese compromiso, de que traicionaron a Pontevedra, pero agora aínda están a tempo. En relación a ENCE, dende o BNG tamén consideran que o Goberno Central debe de tomar unha decisión antes da vindeira semana en relación a esa prórroga outorgada no seu momento polo Goberno do Partido Popular. Entendemos que o Goberno Central debe actuar con urxencia por esa data que é a segunda lei de costas de remate da concesión. Despois podería haber máis complicacións, podese facer tamén, pero pode haber máis complicacións. E, polo tanto, o Goberno Central debe actuar con urxencia e o Partido Socialista debe actuar con valentía. Con valentía e con coherencia o que estivo defendendo aquí en Pontevedra, en Galiza, ao longo destes anos, da imposibilidade de prorrogar a concesión de ENCE. Teñen que ser consecuentes e coherentes e valentes. E non andar con maniobras dilatorias. Dende as filas nacionalistas consideran que están ante unha oportunidade histórica para poñer fin a unha desfeita realizada, dixeron nesta xornada, na ría na época de Franco. É o momento de iniciar unha nova etapa de respeto polo medio, de reconciliación coa contorna e de devolución a Pontevedra do que injustiza lle corresponde. É dicir, que a solución está nas 3 R's. A R da regeneración, da restauración e da reordenación, que é o que está previsto na disposición adicional terceira do POL e que se ten que concretar nun plan especial de regeneración, de restauración e de reordenación dos terreos ocupados por ENCE por el Nosa. Dende o BNG pediron ao PSOE que sexa consecuente e coherente e actúe con valentía para dar pasos que permitan expulsar a pasteira da ría de Pontevedra.